Pouco a pouco, o recheo de terra da zona que rodea as piscinas municipais de Chantada vai tomando forma e achegándose ao nivel do paseo fluvial. Un traballo que deu comezo apenas hai uns meses coa colocación da valla que rodea a zona de baño. As obras, como xa vedes, van bastante adiantadas. Nestes momentos xa temos pechado o que é o peche perimetral dos vasos e agora mesmo o que estamos facendo é meter toda a terra, copiar aquí terra e rellenar todo isto para poder facer poñer todo a nivel e despois o que temos que facer é meter o sistema de riego e xa empezar a sembrar. Bueno, unhas obras que poden estar feitas para o verán? Hombre, calculamos que sí, o que máis tempo nos vai a levar é meter toda a cantidad de terra que aquí fai falla e nestes momentos levamos máis ou menos a metade, nos quedaría meter a outra metade e despois sistema de riego e empezar a sembrar. Eu calculo que para finales de xuño que deberíamos ter todo rematado, se todo vai ben. Unhas obras que se financiarán en parte a través dunha subvención solicitada ao líder. Para abaratar custes, o Concello está a facer as mesmas con medios propios, como é a utilización de maquinaria e traballadores municipais. Hai unha subvención solicitada ao líder que son 72.000 euros, donde, vamos a ver, o líder vai aportar entre o 50% e o 70%, e o resto fará o Concello. Nos o que queremos é facer unha aportación a maior cuantía que se nos permita con materia, o sea, con maquinaria propia e con man de obra propia, e despois o Concello teria que meter unha cantidade moi pequeniña en material. Unha zona que se sumará ao paseo fluvial e quedará aberta ao público durante todo o ano. A área vai quedar libre, vai ser un anexo, o sea, aquí vai se poder acceder ao paseo fluvial desde a zona desde a carretera de Ourense, e isto vai poder disfrutar calquer usuario. A partir da valla para dentro, xa os usuarios que queiran bañarse terán que pagar como se facía hasta ahora.